daba a charla, acordei dunha anécdota que me resulta moi evocadora. Hai 20 anos, en Santiago, Santi, un veciño de Ceo e seu, coincidimos na Plaza da Pintada. Os dous estudiantes de Historia da Arte, cos coñecementos frescos todavía, e sentados na ventana, mirábamos para arriba, vimos a torre do reloxo recortándose ali no ceo e debemos facer uns comentarios sorprendentes, creo que dixemos que pasada. E Santi confesoume, desde que estou na facultad, sempre que vengan alguén a visitar Santiago e eu lle fago de guía, traeos aquí, deixo que se emocionen, e entonces digo, pois isto lo hizo uno de cero. Pois ese mismo orgullo do descubrimento de Andrade sinto eu. A historia creo que reflicte, primeiro, que non o conocemos ben en Ceo, porque Santi e Meseo descubrimos cando xa estábamos en Santiago, e o respeto que se fala de Andrade no ámbito historiográfico. A facultade sempre fala de Andrade como un verdadeiro xenio. Entón, eu sinto ese mismo orgullo e para mí é un placer pues, poder vir a compartir ese honor. ¿No? Moitas gracias, por tanto, a Víctor, que é o guardián da nosa memoria aquí en CEI, por ter invitado, e ao Concello, a alcaldesa, por esta iniciativa e por axudarnos. Bueno, pois eu quixera enseñar como Andrade é un renovador no seu contexto histórico. Onte vimos a visión de un arquitecto e hoxe decíamos a visión de un historiador da arte. Esta é unha imaxe de Santiago en 1669. Foi feita por un pintor que acompañaba a Cospe de Médici nunha visita e é o Santiago de Andrade. En 1669 Andrade ten 30 anos, acaba de contratar o seu primeiro aprendiz, Juan de Conxo, xa fixo algúns retablos de menor entidade, seguramente de Santiago de Compostela, e en 1669 de C, e en 1669 acaba de ser nomeado aparellador do tabernáculo, que é un cargo importante. Entón, este é o Santiago de antes de Andrade. Este é o Santiago de antes do Barroco. Todavía non ten as agullas que o identifican, faltan as torres da fachada do Obradoiro, faltan a torre do reloxo. É unha cidade con monumentos, pero non é unha cidade todavía monumental. O Barroco é o estilo máis recoñecible da nosa historia, pola cantidade de obras e porque configurou a imaxe que temos. Cando nos vemos as parroquias no rural, estamos afeitos a ver igrexas na máis grande parte das ocasións barrocas. É moi interesante porque, ademais, o Barroco iníciase ou irradiase desde Santiago de Compostela, pero é un estilo que crece nunha época de crise. Galicia resistiu un pouquinho mellor a crise da monarquía hispánica, seguramente gracias aos foros, a economía agraria, resistiu un pouquinho mellor. E a grande parte de órdenes religiosas renovaron prácticamente todas as súas fábricas. Do Barroco son os grandes mosteiros de Oseña, Sobrado, Celanova, San Martiño Pinario, San María de Altares, Santa Clara, prácticamente todos os grandes monumentos dos que conocemos en Galicia son de época barroca. Os historiadores distinguimos tres barrocos e a chave está nese barroco pleno, nese segundo barroco pleno, que é a xeración de 1640. Esa é a xeración de Andrade. Ese é o barroco que revolucionou o estilo. O barroco ten unha pervivencia moi longa. Esta imaxe creo que ilustra moi ben esa diferencia entre un primeiro barroco moi clasicista, moi austero nas súas liñas, e a segunda metade da imaxe que amosa o retablo de San Martiño Pinario, que é case un século posterior e que é unha exuberancia decorativa, unha planta moito máis movida, uns contrastes de luces e sombras. Esa diferencia entre pasar dun estilo máis contido a un estilo desbordante, exuberante. Ese é o barroco que nos conocemos. Pois o cambio entre un e outro protagonizaba Andrade. Andrade é a figura que engarzaría da primeira metade da imaxe para a segunda. Hai un primeiro barroco que ademais ten a peculiaridade de que non está protagonizado por arquitectos galegos, son arquitectos casi todos de fora. Son José de la Peña de Toro, Melchor de Velasco e Agüero, arquitectos salmantinos, trasveranos. É certo que chegan importantes entalladores de Portugal e hai certa renovación, aparecerán unhas formas novas que non se viran antes. Pero tamén é certo que os paramentos que veo aí, é dicir, os muros son moi limpos, moi austeros, moi planos, todavía non se moven
xa sei que asociamos as froitas a Domingo de Andrade, pero non foi o primeiro que se empregou. O primeiro que se empregou foi José de la Peña de Toro. Tamén, claro, como as comiñas sardina que traxe o C, estas artes de froitas son máis pictóricas, máis planas, menos turxentes, non son tapuas de calidad como as de Andrade. Pero sí que é certo que Peña de Toro, chamado a Compostela, por Vega de Verdú e por San Martín Pinario, introduce elementos novos. Por exemplo, ese frontón partido que ten unhas molduras moito máis complicadas, eses marcos orelleiros que rodean a ventana, dalle máis movimento á parede, dalle moito máis xogo de luces, de sombras, esas volutas que resultan todavía un pouquinho planas, pero introducen algúns elementos novos. Son influencias que chegan da corte. As máquinas dentales, el choro de Velasco de Agüero, por exemplo, sempre algúns efectos curiosos. Por exemplo, a cornixa que vemos aquí quebrada, vemos como fai eses dentes cara fora, iso axuda a modular o edificio. Vemos como aparecen aqueles ventanucos de iluminación no ático, no entablamento entre os triglifos. Xa empeza a aparecer o oco, pero todavía resulta unha portada moi plana, moi horizontal, a que lle falta de chispa. E na retablística, pois temos algo parecido. Os retablos non temos moitos exemplos de retablos. Temos grandes enteredores, Francisco Dantas, Bernardo Cabreira, fan retablos moi compartimentados, é dicir, con moitas caixas que se unen, en realidade, é como construir un Tetris, porque en realidade as caixas non están enlazadas, os elementos non fluen de forma natural, están moi claramente delimitados. Aparece unha decoración? Sí, aparece certa decoración, por exemplo, nas columnas salomónicas que vemos ali. As columnas salomónicas son esas columnas helicoidais que recordan o templo de Salomón, aparecen esas por primeira vez en Santiago de Compostela, pero sigue sendo un retablo donde a xeometría e os compartimentos dominan. Entón, non hai un artellamento claro no muro. E aí é cando xorde Andrade. Os historiadores falan da xeración de 1640, son varios arquitectos galegos, ou se non estrictamente galegos, porque non naceron en Galicia, sí que é certo que toda a súa obra e a súa vida se desenvolveu en Galicia, nomeadamente en Compostela. Pero son artistas moi bons. Diego de Romai, Pedro de Monteagudo, Fray Tomás Alonso, Fray Gabriel de las Casas, pero o líder de todos, onde falaba aquí, Celestino Caña falaba de que en Galicia non se movía un papel se non era a coa opinión de Andrade. Conservamos máis de 150 informes de Andrade e iso son os que conservamos, os que non teria feito. Era chamado para vistas de olhos, para inspeccionar obras con moita frecuencia. O líder indiscutible é Andrade, pola calidade das súas obras, pola abundancia e a importancia das mesmas, polos contratos que ganou. Aparte, en 1665, por exemplo, a Catedral de Santiago renova o seu sistema de contratación. Empeza a utilizar subastas públicas. A partir de aí entrar en agástolas. Cando era Madero, igual non. Pero desde que se fan subastas públicas, os proxectos de Andrade empezan a ganar prácticamente sempre. Entón, é un artista moi recoñecido no seu contexto histórico, moi recoñecido pola Asociación de Arquitectos, apadriñou a fillos de prácticamente todos deles, e foi un mestre formador de moitos deles no Obradoiro da Catedral e de moitos talladores. Este segundo barroco, pois, poño aí, pois, ten máis contrastes de luz e sombra, ten unha aposta en valor do granito, xa non son estruturas que sacamos do papel e metemos no granito, non, agora valoramos o granito, creamos incluso formas para o granito, para que o granito se luzca, pero non logo dunha. Supón a eclosión en Compostela dunha arquitectura máis urbana, onde Juan reflexionaba e dicía, me gustaría ver desde arriba o plan de Santiago e todas as intervencións de Andrade. Pois todas as intervencións son as que configuran o aspecto urbano que presenta hoxe Compostela. E por último, na retablística, vai a ganar moita fluidez. A arquitectura da madeira vai ter moita máis decoración e esa decoración vai axudar a que os corpos e os elementos do retablo fluan dunha forma máis elegante. Todo empeza cando a Compostela é chamado un señor que se chama Vega de Verdú, pertence ao Cabildo de Santiago, e a ele encárgaselle a reforma da catedral. A catedral non tiña un aspecto relucido, o patroado de Santiago
realistas. Y dice Rosendo Valdés: Domingo de Andrade se ha presentado a los ojos de los historiadores y de momento nada se opone a esta idea como el probable artífice de la obra. En realidad esta obra é toda unha renovación. Existían algúns precedentes, pero eran estruturas moito máis modestas, catafalcos da corte, e sí que aparecían na característica, pero ninguén levaba a cabo unha arquitectura na que a meirande parte da estrutura é un furado. Isto é toda unha renovación. Un retablo que é un furado. Iso é unha estrutura completamente aérea, tridimensional. E iso non se leva a cabo. É obra de Andrade? Difícil decirlo. Se o é, quitarse o sombrero. Se non o é, ele a fixo. Iso é seguro. E esta obra cambiou o estilo. Casi todos os historiadores da arte coinciden en que esta realización donde o furado, o oco, o aleiro, que é iso que Rosende chama el vacío activo, ten tanta presencia, condicionou para sempre a arquitectura de Andrade e, por extensión, despois de Andrade, condicionou a arquitectura de Galicia. Onte Celestino de Braña, que fala moitísimo, deixou caer a idea de que existía unha idea en Santiago de construir unha arquitectura que reivindicase Compostela. Bueno, está estudiado. Alfredo Vigo Trasancos acaba de presentar un libro e xa nos presentáramos algún tipo de traballo, algúns artículos, nos que reflexionaba sobre como en esta asignación de 1640 a veces é difícil distinguir que obras son de Andrade, que obras son de Fray Tomás Alonso, que obras son de Fray Gabriel de las Casas. Cando a documentación non é moi clara, ás veces a comunidade estética entre unhas obras e outras é tal que é difícil atribuílas. Entón, se tivese unhas actas de Fuller de Andrade, igual non son de Andrade, son de Tomás Alonso. Igual son de Fray Gabriel de las Casas. Entón,
esa plataforma hai que darlle certa continuidade para que non se deixen escalones cortados. E aí é onde entran os templetes. Os templetes que aparecen nas esquinas. Nas esquinas aparecen templetes con cupulines cada vez máis soldados, perdendo peso no medio de subimos, que sirven para que o decrecemento dos distintos corpos en altura sexa máis gradual e que mellor. Rematar con unha agulla. Arriba de todo vai a buscar xaspe, se fai unha agulla rematada con unha estrela de xaspe. Decía,
dese cuarto de guardia, detrás desas 4 ventanas que vestía aí a esquerda, non é máis que unha pequena bóveda de 3 ou 4 metros. É un espacio completamente secundario. E iso non estaba na entrada para o palacio, estaba na entrada a un pasillo que che leva a catedral ao fondo, 8 metros máis atrás que a catedral. O aspecto é o dunha fachada. Para min é a primeira fachada que vai de Santiago. É dicir, un edificio que cara a cidade amosa unha cara, pero que a bocha que detrás de ela non hai máis que tramolla.
concha de piedra en donde estriba una gran parte de la iglesia, dudando cuantos la miran si vale más la concha de abajo que el promontorio de arriba, o si merece más admiraciones quien así lo dispuso que el promontorio y la concha. Río Moisés dice, sin estivar en pilar o columna, sino en el puesto de la cabeza. Sobre todo es de admirar una hermosa concha obrera de Santiago, formada desde sillería desde el suelo, que sustenta en el aire sobre sí la escalera que sube a la sala del tesoro. Bien, cuando Andrade se lle pide esa esquinita, para complicar un poquinho máis a cousa, e dicen, oye, aquí nos baixos temos unhas, como se chama, unhos baixos comerciales, unhas tendas aforadas, e debemos manter a circulación por esa zona baixa e non interrumpir esas posibilidades, sobre todo seguramente porque rentaban. Isto non digo eu, digo ten cree que a clave está aí. Entonces, esa estrutura inmensa que se adapta a ese torreón medieval que vemos detrás, cegado no arco, de acordo? Non pode chegar hasta o chan, porque se chega hasta o chan, tapona ese espacio. Necesitamos unha comunicación directa coa catedral e necesitamos construir unha escalera nunha torre medieval. Pero necesitamos que esa escalera este no aire. E ela topa isto. Posiblemente a súa inspiración este aquí, un tratado de Philibert d'Or, un tratado francés. Pero claro, o tratado francés é unha garita posta aí. Levar iso á práctica, se era un torreón macizo de granito, o seu peso, e sustentalo no aire, é todo un reto. É moi interesante. Bueno, pois a solución é unha solución xenial, e además que entronca moi ben coa tradición santiaguista. A concha é o símbolo da Venera é o símbolo de Santiago, do camiño catedralicio. Entón, construir esa famosa Venera. Aguanta un prisma estructural que ven desde arriba, que pesa muitísimo, no que sitúa o hueco de escaleras, diseña os tramos de escalera para salvar esa concha e a diseñar o peso arriba abres un punto de luz en ese rectángulo que vemos e debaixo salva con esta obra que é moi interesante. Os expertos de artículos non teñen coñecementos de arquitectura suficientes, pero chaman esa atención, por exemplo, algo que é unha constante en Andrade, é a estereotomía, a capacidade de cortar os sillares, de deseñar as pezas para que se enganchen coas outras. Bueno, esa cuncha ten 19 dobelas distintas. Non vale dicirle un gatero, me haces 27 cuadrados de esto, non. Isto tiene que ser un trapecio de tanto por tanto, isto tiene que ser un cubo de tanto por tanto, isto tiene que ser 19 dobelas distintas. Incluso vemos os estudios de descarga nos pilares, nos sillares de arriba. Non todos os sillares son iguales. Hai sillares trapezoidales, sillares cortados, sillares cuadrados. Adaptamos aos empuxes de descarga. É unha obra moi interesante, por eso especialmente foi dos ríos que chamaba a atención. En estas dúas intervencións que acabo de enseñar, o Pórtico Real e a fachada do Tesouro, pois ele tamén diseña portadas interiores. Non nos vai a internet, non las vemos, non pasa nada. A obra de Santo Domingo de Bonaval non é a primeira que ele fai para mosteiros de Santiago, fixo a de Santa Clara, que é unha obra grande, pero a de Santo Domingo de Bonaval, por entidade, por tamaño, ten que ser unha obra moi significada. É unha obra inmensa de formar todos os cuartos do monasterio, hasta incluía unha traída de aguas tomada dentro da horta do propio monasterio. Onte Juan e máis Celestino celebrábanse a entrada urbanista, que mira os edificios desde a cidade, potencia a fachada do edificio con unha escalinata de acceso. Unha fachada que se amosa facendo un escuadro, un retranqueado, de acordo? E que privilexia un punto de vista desde a Rúa de San Pedro para visualizar o edificio. Hai algúns elementos que xa son claves na súa arquitectura, o frontón partido, agora mételle un vano, é dicir, unha ventana no medio, tamén aparece nos tratados, pero ele é o primeiro que non lo leva a arquitectura. A orden monumental das pilastras son elementos xa propiamente deles. Ten unha linguaxe, decíamos, xa moi consolidada. As sartas de froita, esas follas, esas cartelas vegetales que desbordan os elementos estructurales, de acordo? E
tratados, obras de escaleiras de dicoidades de 3 tipos que de 4, os tratados, na teoría está. Construída aí unha en un palacio de Francia, en Chambord, creo que se chama. Pero a solución é espectacular. Sobre todo o resultado, como a través do traballo dos sillares, ese traballo de impide os canteiros, reduciu o peso dos terrenos e ademais xenera ese ritmo ascensional. Onte Juan facía moito fincapé en como ao final sitúa esa luz que se derrama
se alguén se fixa na obra na exposición de fora, aparece a planta, o alzado da fachada da Casa da Parra, que fixo a entrada. E as arcas de Freitas non están. Ele non a diseñou as arcas de Freitas. As arcas de Freitas seguramente as meteu Fray Tomás Alonso. Ahora, non as meteu por casualidade. Cando Fray Tomás Alonso se fai cargo da execución dos planos de entrada na Casa da Parra, se está levantando a torre do reloxo. E Fray Tomás Alonso, como sabe que pensou, mira para a torre do reloxo e dice: entón, as arcas de Freitas, neste caso, non son das súas mans, son unha introducción dun arquitecto que se fixo cargo da súa obra, pero é interesante. Onde Juan decía que era interesante. A Casa da Parra son dous edificios, a Casa da Parra e o de atrás, que se chama Casa da Vía Sacra, que se xeran aí un chaflán. E ese chaflán non é casualidade. Ese chaflán quere abrir unha perspectiva para a Plaza da Pintana. Logo veremos. Bueno, a Casa das Pomas, o interesante hoxe se está moi transformada. Esta é a planta original da entrada. Vemos os elementos que conocemos dele. As pilastras caixeadas, as arcas de Freitas neses caixeados das pilastras, as líneas impostas que dividen os edificios, o ese ritmo vertical a través das pilastras que se suceden en altura. Interesante. A introducción dos pórticos que relacionan o edificio coa cidade, que xeneran un espacio de paseo, a división ou a separación entre o espacio interior e o exterior queda máis diluída. Outras obras que mellor non coñecía todo o mundo, por exemplo, antes da reforma que se fixou en 1936, esa casa que estaba na Plaza das Platerías é tamén na entrada. Pediuse a entrada de acelerar o proceso porque había problemas de treitos e demais, e tiña que apurar moito, por iso tal vez resultou unha obra moito máis plana do que era habitual en ele. Tamén era unha entrada moi maior, 710, anos para morrer. O Colexio de Fonseca, o rectorado, en realidade tamén é unha obra de entrada, un concurso público que tamén gana frente a outros dous arquitectos. Fixo obras interesantes. Esa é unha reconstrucción hipotética de como sería o Concello de Samián, feito por Andrade. Estas son a alfóndega e a peixería e a carnicería que proxectou para o Concello de Santiago, executáronse e despois perderonse. Pois o Concello tamén confiaba en eles. E finalmente está a Casa da Conda. En realidad son dous edificios, dúas casas que se artellan en 4 corpos. De acordo? Que é o interesante? Primeiro, ese sentido horizontal que ten, pero ao mesmo tempo o sentido escenográfico. Por que a levanta 4 peldaños sobre a liña da Pintana? Levanta a casa porque está construindo un escenario para a cidade.
claro está que a estrela, o símbolo de Compostela da cidade, pode ser que estea vista desde aquí. Onte Juan, que é curioso, enseñábamos esta foto. E é xusto esta foto. E agora temos que imaginar que un peregrino que entra en Santiago desde o cruceiro do Val, deixa de ver a catedral, métese nas rúas estreitas de Santiago, sube polas casas reais, chega á praza de Cervantes, baixa pola rúa da Zabachería, métese cara a esquerda na Vía Sacra, sempre conducido entre paredes verticales, e de repente chega aí. A min parece que non pode ser casualidade, que a fonte este xusto no punto de vista ligeiramente desplazado para ser vista desde aí. Non está comprobado, habría que facer medicións topográficas e láser, pero non está pensado. Non sería casualidade, pero posto esta cousa. Bueno, hai moitas obras de entrada que non conocemos. Fixo dúas iglesias completas, a de Santa Clara de Tui, as Clarisas de Tui, e a da Virxe da Orde Terceira, en Santiago, perdón, da Venerable Orde Terceira, en Santiago. De acordo? Bien. Víctor contarános que, bueno, pues que fixo os retablos para a Iglesia de Muxía, que fixo os retablos para o C. O que nos interesa é que, frente aos retablos que vimos ao principio, estas obras ganan fluidez, ganan en movimento. Ese ático, por exemplo, que era a Capela do Rosario, Santo Domingo da Coruña, por certo, sei de boa man que os dominicos ali non sabían que era verdade. Ese ático, por exemplo, gana en movimento, fai un semicírculo para adiante, articula un movimento. As pilastras das columnas salomónicas xeneran un movimento ondulante nos laterales e a rúa central está moito máis potenciada. Iván Rega, retablos no sur da diócese de Santiago, dice: creemos que en el tránsito del siglo XVIII, Domingo de Andrade incorporó a los repertorios del arzobispado de Santiago el patrón de retablo de cuerpo único,
a casa do Moscoso, si tiña vinculacións aquí na zona, pero son pezas que había na catedral, de